Pues en esta exposición podemos salientar que todos los documentos son originais. Estamos presentando documentos autógrafos de Castelao, documentos tamén que son obras artísticas que moitos deles temos a sensación de que son inéditos. Non hai ningún documento que non sexa original. Todos se nos corresponden con primeiras publicacións, primeiras edicións. Temos un percorrido vital moi longo desde as obras dos anos 20 hasta o final da súa vida, incluindo as homenaxes que recibiu este galego universal que, bueno, pues foi quen de conseguir mostrar tanto artística como políticamente a identidade de Galicia. Non era alguén que se convertiu, pois iso, nun galego universal que hoxe en día concita todos os afectos a seu favor. Estabades tamén destacando esa relación coa muller tan descoñecida. Tedes algo aquí coa Mose ou non? Hai algunha referencia a muller, por suposto, é inevitable, e hai algunha foto que está incluída sobre producións, pero básicamente o que temos son cousas producidas directamente por él. Temos un fondo excepcional grazas a unha doazón do fillo dun galeguista, Luis Soto, que foi emigrado, e temos un fondo excepcional tamén polo fondo Bouza Brei, outro ilustre galeguista que temos, e hai cousas moi interesantes. Por exemplo, está un escudo da Fidalguía de Rianxo, dos nobres, cunha serea que despois foi reaproveitado para facer ese escudo famoso de Castelao coa serea, que tes aí se queres velo. Vente comigo. Sabes? Entón, telo aquí abaixo, tes aquí o escudo. Ai, a serea esta famosa. Serea famosa, esta foi a inspiración. Esta foi a inspiración, e este foi como quedou despois. Correcto. E é original. É original, o sea que tedes claro a base de todo Castelao coñecido por todos. Sí. Bueno. É un percorrido, a verdade, que é moi rico. Moi rico. E pensamos que dirixido a un amplio público, bueno, pues que vai a coñecer a esta figura ilustre, non, da galeguidade, a que todos penso que profesamos un afecto intelectual e vital, sincero, non, e blanco. Era un encanto de persoa, sí, totalmente. O noso querido médico, dibuixante, tiñas todas. Recórdanos atacando, estamos que en pode vir... A exposición está desde hoxe hasta o 19 de setembro. Está aberta ao público todos os días da semana, de 8:30 da mañá a 7:30 da tarde. Fantástico. Interrumpido. Moi ben. Así que a nosa xente ten que vir a ver a este mestre, verdade? Sí, agardamos que o público a reciba con a xenerosidade que el nos deu tantas cousas a Galicia. Esta cara que xa non se nos borra nunca. Maravilloso. Moitísimas grazas. Pois aquí no arquivo, en plena zona do auditorio, poderemos ver o noso rianxeiro máis famoso, o comprometido coa terra, o ilustrador, caricaturista, médico, funcionario, artista, intelectual, polifacético, o político, o home que destacou polos seus símbolos e por recrear esta nosa terra de mil maneiras, pero sempre coa mesma sensación de unidade. Ese home que non falaba de eu, senón que falaba de nós, o noso Castelao, sempre en Galicia. Esta rolda de nenos neste fermosísimo cadro cheo de cor tamén é unha obra de Castelao. Círculos, movemento e dominio do trazo, do pincel e da luz. Esta sería a figura, porque realmente é unha das figuras máis entrañables da nosa terra. No 75 aniversario, esta exposición aquí, dentro do arquivo histórico, e recordando esas raíces de nós,